Fin de semana de éxitos para o atletismo Barbanza nas series municipais. 5 atletas proclamáronse campións das súas categorías, mellorando marcas persoais. Este domingo disputouse a terceira xornada das series municipais de atletismo en pista de Vigo, no estadio de Balaídos, onde houbo protagonismo da comarca. O atletismo Barbanza estivo presente nesta proba, na que os seus competidores amosaron un gran nivel para afirmar un gran campeonato. Lara Iglesias conseguiu a vitoria no lanzamento de xavelina absoluto feminino, onde deixou moi boas sensacións. Ademais, foi moi regular e superou os 45 metros nos seus intentos, a pesar de non poder competir coas súas xavelinas. No apartado masculino, o triunfo tamén foi pobrense, xa que Enzo López non tivo rival, a pesar de ter que abandonar a competición con molestias musculares. Sara Camaño foi a mellor no lanzamento de peso sub-16, mentres que Eloi Vázquez dominou os 100 e 200 metros lisos sub-18, nesta última firmando marca persoal. Lucas Abuín non deixou escapar o triunfo nos 100 e 200 metros lisos sub-20, rematando as dúas probas cos seus mellores cronos de sempre. Arale Fabeiro quedou segunda na xavelina absoluta feminina coa súa mellor marca persoal, mentres que Aldara Pedroso e Zoe Vázquez finalizaron terceira e cuarta, respectivamente, no lanzamento de peso sub-16. Tamén participaron nesta cita defendendo as cores do atletismo Barbanza Valeria Buceta, Lorena Saborido, Alejandro Núñez e Laura Laíño, competindo nos 100 e 200 metros lisos, e Antía Alcalde fixo propio nos 100.